impresionantes que están bailando y que nos están alegrando vistas, así que enhorabuena por esas coreanas, esas niñas, no, pero son paredes, por favor, quieran ese baile. Y además da gusto de bailar en estas paredes. En cada concerto sempre queremos reivindicar tamén o traballo do presente que para nós é moi importante, todo o apartado técnico que vedes aquí arriba. Todo isto está moi ben gestionado por uns grandísimos profesionais, por a xente da empresa Plega, que nós sempre nos fixamos un pouquinho, nos está máis ao noso carón, que nos botan unha man os monitores aquí arriba no escenario e coas luces, facendo espectáculo, así que queremos reivindicar esta tarde, como todas as tardes e como todas as noites, o grandísimo traballo de los profesionais, de Jorge, de Gabi, porque queremos tamén agradecer enormemente o traballo de producción do noso manager, de Arturo Rodríguez, e de todo o personal do Concello de Ourense que fixe posible a actuación desta tarde. E moi importante para nós é unha persoa que leva percorrendo este camiño longo xuntos. Desde aí prácticamente o inicio deste camiño, para nós é todo un carisma, é unha xoia, unha pedra máxima que temos guardada, que vais desa capa negra, que está na miúda da plata, e o noso técnico do son, é a persoa que crea todo este son que estás escutando. Así que pedimos un fortísimo aplauso para un grande, Fernando Campo.